Hola a todos. Como os dixen en clase, velaquí tedes un pequeno tutorial para poder traballar con esta aplicación de Screencast-O-Matic, ca versión gratuita ademais, e que faremos un exemplo de descripción de elementos comparados do arte románico e da arte gótica. Vamos a utilizar dous exemplos, pero moi rapidamente, que son, neste caso, as portadas e, por outra parte, os alzados e as seccións, porque son obxecto do noso traballo para o proxecto que estamos desenvolvendo en clase. Importante que tamén vexades, antes de nada, como eu teño marcada a área de traballo ca que vou a gravar o vídeo. De acordo? É dicir, esta aplicación dá a posibilidade de gravar ben toda a pantalla ou reducila a unha pequena parte. Incluso podería facela máis pequena. De acordo? Como vedes. Ben, ampliamos e poñemos ao noso gusto a pantalla e seguimos traballando no proxecto. Ben, o que vamos a facer é utilizar un PowerPoint e logo faremos tamén con outra aplicación moi básica, que é a de Paint, de acordo? Para que vexades o fácil que se pode facer e en 5 minutinhos. Ben, neste caso temos un exemplo dunha portada que vamos a ver a continuación e o exemplo do alzado e da sección. O que vamos a facer neste caso é darlle a ver, neste caso presentación de diapositivas, e agora vamos a poder usar as ferramentas, vale, de escritura, neste caso pois o marcador, vale? Marcador resaltado. Ben, polo tanto comezamos a nosa descripción diferenciando entre unha portada románica e unha portada gótica, de acordo? Salta a vista que hai diferencias, pero ao mesmo tempo vamos a ver que hai elementos que siguen sendo pois prácticamente os mesmos. Simplemente que vamos a notar as modificacións propias pois da irrupción dun novo estilo artístico co xurdimento do gótico. Ben, neste caso vedes un formato de portada monumental, moitas veces, por exemplo, especialmente nas catedrais, pode estar acompañada de dúas portadas máis, de acordo? Esa triple portada coa central sempre máis grande que as portadas laterais, que dan acceso ademais ás naves interiores do edificio, nave central, naves laterais. Ben, vemos os elementos máis significativos. Xambas, que ademais contan con columnas adosadas. Aquí vemos unha columna, xa. E aquí vemos outro. Por outro lado, o dintel e o parteruz, que é o que divide a porta central en dúas metades. En moitas ocasións, ademais, sabemos, como por exemplo no Pórtico da Gloria da Catedral de Santiago, que no parteruz aparece representada unha figura. Xeralmente tende a ser a figura votiva que se dedica a ese centro, ou digamos que un santo representativo que se ten moita devoción nese centro en particular. Ben, por outro lado temos o tímpano onde vai a ir, neste caso, o programa escultórico, que logo tamén comentaremos. O programa escultórico románico e o programa escultórico na arte gótica. Ben, fixadevos que seguimos tendo outros elementos comuns, neste caso as arquivoltas, que son estas arcadas que hai sobre o tímpano, vale? Que son un elemento constructivo como tamén decorativo. A diferencia, por exemplo, fundamental entre a portada románica e a portada gótica en canto a elementos constructivos, ben, a utilización dun arco apuntado, aquí vedes o arco apuntado, que ademais se repite nas arquivoltas, do mesmo xeito que se repite o arco de medio punto e as arquivoltas no caso románico. Seguimos tendo un dintel, seguimos vendo as xambas, a presencia en moitas ocasións de columnas, que moitas veces contan con figuras ou esculturas, un tímpano sobre o que vai a ir, digamos que o programa escultórico principal, pero empezamos a ver xa diferencias fundamentalmente na profusión de elementos decorativos e tamén nesa tendencia á verticalidade que caracteriza o gótico, que vai a permitirnos ter espacios interiores máis diáfanos e unha nova luminosidade. Algo que non é somente unha intención constructiva e técnica, sino que tamén ten unha característica funcional e, dende o punto de vista religioso, incluso doutrinal. É dicir, trata de ensinarnos e de ofrecer unha nova perspectiva
do que é a fe nun momento de cambio como é a partir do século XII-XIII despois de Cristo da nosa era. Ben, fixados que temos neste caso basicamente dous elementos diferenciadores, os pináculos, que son estes elementos ascendentes, vale, de forma xeralmente cónica e que tenden a acentuar esa verticalidade, e por outra parte o gablete, que é este elemento novamente piramidal ou triangular, decorado, de acordo, incluso decorado con tracería, aquí ves un pequeno rosetón, estas rosetas pequenas, vale, decorado con tracería, que o que fai é favorecer esa sensación de verticalidade e ao mesmo tempo unha maior profusión decorativa, que ás veces pode incluso chegar a resultar algo cargante, especialmente cando vimos do románico e especialmente en Galicia, onde o románico ten un maior peso que a arte gótica. Lembrade que incluso no caso dos exemplos románicos góticos galegos, temos que dicir que a influencia do románico é moi clara, de acordo? Por que? Pois pola tradición dos canteiros, neste caso románicos. Ben, vamos a ir a outro exemplo, que neste caso sería pois un alzado ca súa correspondente planta. Aquí vemos planta románica, unha clásica planta de cruz latina, vale, os ábsides, os obsidiolos na cabecera, co ambulatorio, que tamén se repiten na planta gótica, e vemos a cruz latina. É verdad que se temos unha girolón de ambulatorio moito máis grande, unha cabeceira máis grande, outra vez os ábsides, os absidiolos, pero que xa empezamos a ver diferentes. Esa tendencia a representar máis como a cruz latina unha planta basilical, recordándonos moito máis a idea das basílicas romanas, e por outro lado, que vai a incluso atender ao que se chama as plantas de salón, que vemos aquí, que é esta, que aínda que ten a cruz latina no centro, pois xa recibe modificacións notables respecto ao que sería, pois, a planta de cruz latina tradicional das igrexas. Ben, vemos ademais esa idea da profusión da decoración, o clásico rosetón, elementos novos como o arcobotante no exterior, que se apoia sobre os contrafortes, mentres que o románico non ten esos arcobotantes porque tampouco ten altura a necesidade de soportar esos pisos máis altos como si lle sucede ao gótico. E por outro lado, pois, o levantamento dun edificio máis alto que o que é o románico en xeral. Ben, agora simplemente pois vos deberíades escoller os elementos que vades a explicar, que vades a describir, e con eso poderías facer a descripción. Simplemente unha vez eu teña o meu vídeo preparado, pois daría a parar e faría pois seguindo as instruccións, neste caso guardaría o vídeo. Vou a sair da presentación, vamos a sair da presentación, descartamos os cambios e vamos a pasar ao formato de Paint. Fixados, teño tres imaxes, vale? Teño unha imaxe con todo, teño outro Paint que vou por partes. Ben, aquí podemos facer exactamente o mesmo, lle dou ao inicio, teño as ferramentas de Paint, podo coller, utilizar pincéis, podo utilizar o que queira, cera, rotulador, e neste caso utilizar por colores, vale? E faríamos o mesmo, explicaríamos, pois, os elementos dunha portada románica, os elementos dunha portada gótica. Vamos a cambiar as cores. Así. E neste caso, pois, vamos a cambiar o tamaño da liña para facela máis finiña e vamos a ir explicando. Ben, temos a portada románica, a utilización do arco de medio punto, incluso podo cambiar colores e combinar esas colores para fortalecer pois as diferencias de uns elementos e outros, as arquivoltas, as jambas, que moitas veces contan dentro do programa escultórico e vemos esas columnas formadas por pezas escultóricas, o dintel, vamos a cambiar de cor, o dintel, o parceluz,
vale? E por último, pois, o programa escultor. Escultórico románico, no que aínda lle costa sobresaír moito do que é o muro, neste caso, pois que estamos suxeitos á preponderancia da arquitectura sobre a escultura, cousa que xa non pasa no gótico, fixadevos no gótico, como neste caso, pois, a escultura tende a sair con un alto relieve moito máis pronunciado do que o muro, do que o tímpano, parecen casi figuras completas de bulto redondo, incluso figuras exentas en algún caso. Por outro lado, sinalar tamén pois outros elementos constructivos do arte. Temos o gablete, este elemento triangular, decorativo, acompaña neste caso o rosetón e de tracería. Temos o pináculo, temos novamente as xambas que moitas veces contan con esculturas exactamente igual que o gótico, que o románico, perdón. Neste caso temos o arco apuntado e as arquivoltas propias do arco apuntado. Seguimos tendo tamén o dintel. No caso do gótico moitas veces tamén sucede no románico, ainda que non dunha maneira tan habitual, é un espacio para aproveitar o programa escultórico. Por outra parte, temos o parteruz, que, como decíamos na explicación anterior, pois sirve para colocar, xeralmente, a figura representativa ou votiva a que se dedica ese centro. Sempre vos digo que teñamos en conta o pórtico da Gloria e a presencia do apóstolo Santiago no parteruz do pórtico da Gloria. Ben, non vamos a volver a explicar o que xa fixemos anteriormente con PowerPoint, simplemente para que vexades a utilidade dunha aplicación tan sencilla como Paint, na que podemos facer o uso de diferentes colores, incluso poderíamos cambiar os pincéis, se eu quero facer pois outro tipo de traballo, se quero sinalar algo, por exemplo, vale? Eso xa é, neste caso, unha cuestión vosa. Vedes que é moi sencillo, levounos apenas 12 minutos explicalo. Agora poderíamos facer exactamente o mesmo sobre estes elementos, sobre os elementos avanzados, vale? A verticalidade frente, neste caso, unha menor altura dos edificios románicos, maior peso, maior volume dos muros máis lixeiros, a utilización de arcobotantes sobre contrafortes, a utilización de contrafortes, a nave, neste caso, a planta de cruz latina que se ve tamén no gótico, pero que tende a esa planta basilical ou, se continuáramos, planta de salón, a utilización de maior profusión de elementos decorativos, aquí os rosetóns, os pináculos, vale? Estas torres rematadas xeralmente en pináculos ou ás veces, especialmente no caso francés, sobre terraza, un gablete aquí na fachada central, vale? A utilización da mesma entrada con dúas torres, naves laterais, nave central, que se corresponde tamén fixado as naves laterais, nave central, arcos formeros e arcos feixóns, que van no mesmo sentido longitudinal da nave, mentres que os arcos formeros, mentres que os arcos feixóns pois son os transversais, vale? Son estes de aquí. Estes son uns, vou botar aquí, saco de outro pincel, vamos a poner a brocha, cambiamos de tamaño, aquí ves un tipo de arco e outro tipo de arco que son, neste caso, longitudinais no sentido da nave, de acordo? Así que tamén aquí fixamos. Temos un, neste caso con arcos de medio punto, no sentido da nave, e logo transversais. Por tanto, arcos feixóns, arcos formeros, de acordo? Con todo isto, pois, deixamos xa este tutorial, espero que vos sirva para o vosso traballo, e animados a usar esta aplicación, como vos dixen, unha aplicación moi útil, que vos permite facer traballos tan sinxelos como este, pequenas presentacións en vídeo como esta, que non vos debería levar pois máis de